Son Ana Hermida, a actual alcaldesa e candidata á alcaldía polo Bloque Nacionalista Galego en Barreiros, e a nosa idea para os vindeiros 4 anos é seguir traballando en proxectos que iniciamos nestes 4 anos anteriores, que ademais foron 4 anos complexos pola situación inicial e pola situación sobrevidas, e fomos poñendo semente que pretendemos que nestes vindeiros 4 anos poidan agromar de proxectos, de ideas, de actividades a medio prazo, no que o que pretendemos é que as veciñas e os veciños teñan maior calidade de vida, se sintan máis cómodos, teñan máis actividades, máis espazos, as persoas maiores teñan actividades de socialización, as nosas parroquias teñan espazos nos que a xente poida reunirse e ao final facer vida como pobo, que a mocidade continúe medrando en espazos como poden ser os que xa fixemos deportivos ao aire libre, que as nenas e nenos teñan máis actividades, que as familias teñan unha rede de apoio que se facilite, que se vehiculice dende o Concello, e que ao final todo iso pois que se desprenda unha maior calidade de vida, que a xente que vive en Barreiros, que opta por vir aquí ou que tivemos a sorte de nacer aquí, esteñamos máis orgullosos de ser daqui e que levemos Barreiros pois coa fronte erguida e co peito enchido. Hai cuestións básicas nas que seguiremos traballando, como a mellora da depuración de augas residuais, as redes de saneamento, seguir mellorando o abastecemento de auga e o día a día deste Concello para os servizos das veciñas e dos veciños. E ademais seguiremos sendo un Concello que escoita, que lle dá participación á xente, no que a xente se sinta atendida, respondida e sobre todo que tense en conta para a hora de tomar as decisións dentro do goberno municipal.